Bos días. Onte no Congreso dos Deputados falaose dos trenes de cercanías en Galicia ou da posibilidade de que cheguen en algún momento. Os trenes de cercanías en Galicia deixáronse dun lado cando nos intentaron convencer de que ir máis rápido era mellor e que, ademais, ir máis rápido en tren permitiríanos sair de aquí, de Galicia, como se o mellor tivéramos que o futuro buscalo fora do noso territorio. O certo é que a historia do AVE, de como chegou a Galicia, pois ten as súas propias anécdotas. Aí poderíamos falar de moitas cousas, poderíamos falar das presións que houbo, poderíamos falar do accidente do Alvia, desa presa porque chegara o tren máis rápido, podemos falar da canteira de Boqueixón e o trazado que tiña que pasar por ali ou que non tiña que pasar, poderíamos falar da casa familiar dun político xa falecido que xogou un papel importante no trazado do AVE en Galicia. Hai moitas historias e esa é unha historia, como digo, para contar en outro momento. Pero antes de que chegara todo eso, aquí non había un tren rápido, non había un AVE e outro tipo de trens, había tren, simplemente. Por poñer un exemplo, na Bisbarra de Compostela, desde Padrón, un pasaba por Padrón, saía de Padrón, de Cesures, pasaba por Padrón, pasaba por Escravitude, chegaba ao Sebe, onde había unha discoteca que pechaba xa de mañán e polo que os trens das 7 da mañán ás veces ían moi cheos. De o Sebe chegaba a Casal, que era un pequeno apeadeiro que estaba moi cerca no entorno do que hoxe é o Milladoiro, no concello de Ames. Despois chegaba a Santiago. Do mesmo xeito que a Aravedra, pois tiñas a estación da Susana, tiñas a estación del Estedo. É dicir, os trens de cercanías son unha bella, digamos, idea que xa funcionaba e que se desgotou por traer o AVE. Se en aquel momento se houbera mantido e, ademais, potenciado, o mellor hoxe tiñamos un tren de cercanías realmente funcionando e que realmente dimensionaba o territorio, esa área metropolitana que non se quere recoñecer na contorna de Santiago. Imaginemos que se investira e que, ademais de mellorar esas infraestructuras que xa estaban, imaginemos que, por exemplo, se construía unha vía férrea que chegara de Santiago a Brión, a Rois, a Lousame, a Noia, que de Noia fora ata a Ribeira, de Ribeira fora ata a Pobra, ata Boiro, ata Rianxo, enlazara de novo coa liña de Padrón e Santiago. É dicir, tiñamos unhas posibilidades tremendas, porque hoxe que se fala tanto de vivenda e do caro que están os pisos e de que ese prezo dos pisos está aumentando en Santiago, está aumentando os prezos dos pisos nos concellos da contorna. Bueno, pois imaginade que un tren de cercanías que funcionen como funcionan en Madrid ou como funcionan en Barcelona, un podería vivir tranquilamente en Padrón, levantarse pola mañán sin presa, chegar andando ata a estación de tren e vir a traballar a Santiago. O mesmo para calquera dos concellos. Imaginemos Ordes, por exemplo, pero imaginemos unha liña de tren que leve Santiago-Lavacolla, onde está o aeroporto, o Pino, Arzúa, Melide, Palas. É dicir, as posibilidades duns trens de cercanías son reais para un territorio como o noso. Hai que investir, o mellor estivose investindo en algo que pode estar ben, pero que o mellor non tiña por que ser prioritario en ese deseño de territorio do que falamos moitas veces e que seguimos sin ter. E aquí é onde sempre aparece alguén e di, bueno, pero é que eso non é rendible. E aquí hai un concepto que creo que temos que tamén ter moi claro. Os servizos públicos non teñen por que ser rendibles. Efectivamente, teñen que manterse dentro duns límites axeitados, non? Hai que buscar un equilibrio, pero un servizo público non ten por que ser rendible. Unha administración pode asumir unha certa perda de cartos anualmente ou ao longo de un quinquenio
pode asumir unha certa perda de datos de cartos se eses cartos son para manter un servizo que é útil para a cidadanía. Porque, efectivamente, ao mellor unha liña de cercanías entre Padrón e Santiago acaba por non ser rendible. Que penso que sí, pero supoñamos que non é rendible. Pero que non é rendible de xeito directo. Pero que supón para concellos como Ames, como Teo, como Padrón, no sentido de que moita xente tería menos problemas en irse a vivir ali. Xente que ao mellor non necesariamente ao carón da estación de tren. A estación de tren podería ter un aparcamento, vive nunha aldea tranquilamente con todos os servicios, colle o tren, anda 5 minutos, colle o coche, anda 5 minutos con el, o deixa na estación e ven a traballar en tren de cercanías. Eso é o que hai que pensar. Os beneficios non teñen por que vir directamente da infraestructura que montas, sino que os beneficios poden vir do que esa infraestructura supón para toda a comarca. En principio parece que o estudo estará feito antes de que remate o ano. A realidade é que o estudo xa se fixo hai máis de 50 anos. Non hai máis que mirar atrás e ver o que era e o que somos e o que poderíamos ter sido. É unha esperanza. Chega con retraso? Bueno, se recupera, eu creo que merece a pena.